Vamos a empezar. Bos días, veciñas e veciños de Viana do Bolo. Benvidos a este pleno extraordinario para debater a moción de censura, sesión que foi convocada de conformidade co disposto no artigo 197 da Lei Orgánica 5.1985 de 19 de xuño do réxime electoral xeral. Por parte da Secretaría vais a proceder á lectura de dito precepto. Artigo 197, moción de censura do alcalde, punto primeiro. O alcalde pode ser destituído mediante moción de censura cuxa presentación, tramitación e votación rexerase polas seguintes normas. A moción de censura deberá ser proposta, polo menos, pola maioría absoluta do número legal de membros da corporación e haberá de incluir un candidato á alcaldía, podendo selo calquera concelleiro cuxa aceptación expresa conste no escrito de proposición da moción. No caso de que algún dos proponentes da moción de censura formara ou formase parte do grupo político municipal ao que pertence o alcalde cuxa censura se propón, a maioría exixida no párrafo anterior verase incrementada no mesmo número de concelleiros que se atopen en tales circunstancias. O escrito no que se propoña a moción de censura deberá incluir as firmas debidamente autenticadas por notario polo secretario xeral da corporación e deberá presentarse ante este por calqueira dos seus asinantes. O secretario xeral comprobará que a moción de censura reúne os requisitos exixidos neste artigo e estenderá no mesmo acto a correspondente diligencia acreditativa. O documento así diligenciado presentarase no Rexistro Xeral da Corporación por calqueira dos asinantes da moción, quedando o pleno automáticamente convocado para as 12 horas do 10º día hábil seguinte ao do seu rexistro. O secretario da Corporación deberá remitir notificación indicativa de tal circunstancia a todos os membros da mesa no prazo máximo dun día, a contar desde a presentación do documento no rexistro, para os efectos da súa asistencia á sesión, especificando a data e a hora da mesma. O pleno será presidido por unha mesa de idade integrada polos concelleiros de maior e menor idade dos presentes, excluídos o alcalde ou candidato á alcaldía, actuando como secretario que sexa da corporación quen acreditará tal circunstancia. A mesa limitarase a dar lectura á moción de censura, constatando para poder seguir coa súa tramitación que nese mesmo momento mantéñense os requisitos exixidos nos 3 parágrafos do apartado A, dando a palabra no seu caso durante un breve tempo se estivesen presentes ao candidato á alcaldía, ao alcalde e aos portavoces ou voceiros dos grupos municipais, e a someter a votación a moción de censura. Ningún concelleiro pode asinar durante o seu mandato máis dunha moción de censura. Aos devanditos efectos non se tomarán en consideración aquelas mocións que non fosen tramitadas por non reunir os requisitos previstos na letra B do apartado primeiro deste artigo. A dimisión sobrevida do alcalde non suspenderá a tramitación e votación da moción de censura. Finalmente, o alcalde, no exercicio das súas competencias, está obrigado a impedir calqueira acto que perturbe, obstaculice ou impida o dereito dos membros da corporación para asistir á sesión plenaria en que se vota a moción de censura e a exercer o seu dereito ao voto na mesma. En especial, non son de aplicación a moción de censura as causas de abstención e recusación previstas na legislación do procedimento administrativo. A continuación, faise constar que a mesa de idade queda integrada polos concelleiros de maior e menor idade dos presentes, excluídos o alcalde e o candidato á alcaldía. Polo tanto, queda constituída por don José Antonio Alfonso García e dona Natalia Estévez Guerra. Verifícase así mesmo que a moción de censura cumpre cos requisitos exixidos polo artigo 197 da Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral, tal e como se acredita mediante a diligencia desta Secretaría expedida en data 18 de agosto de 2020 e constatase así mesmo que ditos requisitos mantéñense neste momento. A continuación, procedo a otorgar a palabra á Secretaría para que proceda a lectura do escrito con rexistro de entrada número 2020 ERC 1925 de data 18 de agosto de 2020 sobre a interposición da moción de censura contra o actual alcalde presidente, propoñendo como candidato alternativo o concelleiro non adscrito Abelardo Carballo Alonso. Vaya figura. Os abaixo asinantes concelleiros da Corporación do Concello de Viana do Bolo e en base aos artigos 197 da Lei Orgánica 5.1985 de 19 de xuño do réxime electoral xeneral e demais ordenamento xurídico vixente,
Solicitan a convocatoria da sesión plenaria municipal aos efectos de tratar polo pleno o seguinte asunto. Moción de censura contra o alcalde Secundino Fernández Fernández e o seu grupo de goberno. Exposición de motivos. Os concelleiros e concelleiras asinantes comprometémonos a través da figura legal da moción de censura a un proxecto de rexeneración política e social do Concello. Este proxecto engloba legalmente a maioría electoral reflexada nas urnas o pasado maio de 2019. Apoiámonos en varias evidencias que queremos pôr de manifesto neste texto. O actual sistema electoral define perfectamente moción de censura proposta pola maioría absoluta do número legal de membros da corporación. A propia lei deixa claro que o noso sistema é un sistema de maiorías, contando seis concelleiros asinantes, coa maioría precisa para levala a cabo. O alcalde Secundino Fernández Fernández e o seu grupo de goberno non contan con maioría e están a gobernar en minoría. Isto non lle impediu, dende o seu nomeamento, a manipulación sistemática dos medios de comunicación, utilizados sempre como ferramenta electoral do seu partido e xamais en beneficio de Viana e dos vianeses e vianesas. Aínda estando en minoría, mosou sempre un total desprezo á oposición, incapaz de acadar acordos con ningún grupo político opositor, mostrándose incapaz de dialogar e dirixindo o Concello como se fose da súa propiedade, dun xeito totalmente autoritario, personalista, incumplindo acordos plenarios e desprezando cantas iniciativas xurdiran da oposición. Tamén Secundino Fernández mantivo unha injustificable ausencia da alcaldía durante todos estes meses de estado de alarma, desaparecendo do noso pobo para confinarse en Lugo, mostrando con iso unha enorme apatía e abandono cara a súa xente e manifestando, polo tanto, unha total deserción do seu compromiso cos nosos veciños e das súas obrigas como primeiro servidor público. Así mesmo, manifestar a todos os nosos veciños e veciñas que esta moción non é contra o BNG, senón que únicamente vai contra Secundino Fernández e contra a súa lamentable xestión do Concello de Viana do Bolo. Silencio, por favor. Ademais, debido ao seu escaso dinamismo, non foi capaz durante todos os seus anos de alcalde de impulsar e desenvolver novas actividades, facendo que o noso pobo quedase totalmente estancado en comparación cos do seu entorno. Despois dun ano de legislatura, sin a posibilidade de chegar a algún acordo de goberno con Secundino Fernández, obrigou a adoptar unha medida excepcional e non desexada a dous concelleiros da corporación que consideraron que o crédito que se lle otorgara ao alcalde para que xestionara os seus votos xa rematou. Todo isto leva a unha ingobernabilidade do Concello de Viana do Bolo e é por iso que presentamos a moción para a destitución do alcalde Secundino Fernández Fernández e propomos como candidato a Abelardo Carballo Alonso, quen a continuación firma aceptando expresamente a candidatura. Por todo elo, solicitamos que se teña presentado este escrito, sea admitido a trámite en consecuencia se interposta a moción de censura que cumpre con todos os requisitos legais para a celebración do pleno correspondente que se celebrará ás 12 horas no 10º día hábil seguinte do seu rexistro, segundo se especifica no artigo 70, apartado primeiro do Regulamento Orgánico Electoral e demais ordenamento xurídico. En Viana do Bolo, a 18 de agosto de 2020, asinan a moción de censura Andrés Montesinos Rodríguez, María Carmen Conde Lorenzo, Ramona García Méndez, José Fidalgo Vidueira, Abelardo Carballo Alonso e Santiago Barja Barja. Figura. Somos traidores. Bueno, ahora... Gañando su vosso partido. Voy a dar a palabra ao candidato Abelardo. Ten a palabra. ¡Vendido! ¡Traidor! ¿Cuánto se da Baltarino? ¡Cacique! Ten a palabra. ¡Cuánto se dio Montesinos! Os que non credes na democracia, non credes Deixan de falar. Sois los caciques. Deixan de falar, un momento, por favor. ¡Habla, traidor! ¡Farsante!
solo que as cousas saian como un quere. A democracia é que as discrepancias resolvese facilmente apelando sempre a unha maioría. E unha moción de censura é a aspiración que esa maioría solucione unha situación que se considera negativa polos ciudadanos e po pueblo. Ante a incapacidade manifestada polo alcalde de Viana do Bolo, Secundino Fernández, para conformar e dirixir unha maioría estable conxuntamente cos concelleiros do PSDG, co apoiar no seu día incondicionalmente como candidato a alcalde, e aos que durante todos estes meses relegou e ignorou, non aceptando ninguna das súas propostas. Igualmente, ante a incapacidade do alcalde do seu equipo, que despois de 5 anos de goberno, non souberon elaborar ni presentar un plan de futuro para o noso povo, dedicándose únicamente a tapar baches e a verter o obrigo en aceras, sin concebir un programa urbanístico serio que favorezca o desenvolvemento de Viana e das súas aldeas. Por todo eso, e só desde un cego patriotismo ideolóxico ou desde un interés personalista, pódese pasar por alto unha lamentable xestión que globalmente é moi deficiente. Non debemos esquecer que o pleno é o que elixe o alcalde, e o pleno, por tanto, tamén pode cambiar o alcalde. Esta é a lei, e todo o que se fai en hoxe é legal, democrático e, por tanto, totalmente legítimo. Por lo que non se están vendendo os votos dos vianeses como a claramente desexo denunciar esa maioría de esquerdas como apoiou para ser alcalde Secundino Fernández debido ao seu escaso talante mostrado durante estes meses, hai tempo que saltou polos aires, esquecendo aquel discurso inicial cando dicía ao principio da legislatura que debía crear unha vía de diálogo para chegar a un acordo cos socialistas e gobernar en coalición. Nunca o quixo. Recoñeza públicamente. Nunca nos quixo o seu lado. E xamais quixo chegar a acordo con nos. ¡Mentiroso! Eso sí, utilizou os votos dos socialistas para ser alcalde. E tamén admita que sempre quixo eliminarnos para ocupar toda a esquerda de Viana. Por este motivo, obrigounos agora a dar un difícil paso ao considerar que non se pode permitir que se siga gobernando caprichosamente a base de decretos e sin ter o respaldo dunha maioría. Ademais, consideramos que o seu goberno pagou con dinheiro público unos sospeitosos sobrecostos en obras e compras municipales por todos estes motivos e ao sentirnos tamén responsables e cómplices por colocalo no seu día na alcaldía, dous concelleros do PDG vimos obrigados a abandonar o partido e solicitar a conducción de unha civil. Por este feito, durante estas semanas entre los partidos, fomos amenazados, fomos insultados, colocáronnos pancartas e folletos ofensivos. Este tipo de coaccións si a sabe xestionar moi ben Secundino Fernández, pero que nunca foi capaz de facer é a de sentarse a acordar unha maioría estable que traballe para crear o mellor futuro posible para o noso povo. Igualmente denuncio públicamente a Secundino Fernández e o BNG de Viana do Bolo por efectuar estes días un reparto casa por casa dun libelo propaganda contra esta moción. ¡Libertad de expresión! Sendo unha imprudencia absoluta cando ademais o alcalde coñece que temos numerosos veciños en cuarentena contagiados, non preocupando e exportando. Menos mal que mandamos por correo. Sí, sí. Con esta moción de censura, o crédito que se lle otorgou hai un ano para xestionar os nosos votos xa rematou. E, por tanto, venimos a seguir sendo a súa muleta durante máis tempo. Tampouco deben esquecer, nin vostede nin o seu partido, que nos 5 anos que leva gobernando con noso apoio nunca daría unhas eleccións en Viana. Ao contrario, cada vez
gran maioría do noso votante hoxe poden estar molestos. Pero non porque se poida romper esa maioría de cerdas que a Constitución Silencio, por favor, silencio. sobradamente que nunca o debimos apoiar como tal. Por último, lembrarle ao malagradecido Secundino Fernández que demos este paso ante os continuos agravios e mentiras aos que nos someteu o seu goberno durante todos estes anos. E nunca olvide isto. Estuvemos apoiando sempre a cambio da seguramente. Esa sí que chegou, chegou a esa. Que non vou querer marcha. ¡Eres un mentiroso! Que non vou querer marcha. Marcha. Deixando continuar. Rematou? Non. Rematou? Momento, doulle a dar a palabra ao alcalde don Secundino Fernández Fernández. Antes de comenzar, quería lembrarme das veciñas e veciños que son positivos do COVID e dos que están en cuarentena e dos que están hospitalizados. Quero explicar unha vez máis que particularmente estou para o que faga falla, que os concelleiros do BNG e toda a xente do noso grupo político estamos con vos. Estamos e estaremos aí. Moito ánimo, esta situación ímola superar. Tamén quero recordarvos que o Concello estivo sempre pendente da vosa saúde, de informar e solucionar dentro das súas posibilidades e non teño ninguna dúbida que seguirá estando como institución para apoiar as persoas nestes momentos tan difíciles. Bos días, benvidos a este salón de actos e, sobre todo, enlazando con o anterior, quero transmitirvos os meus saúdos e agradecer a vosa presenza tendo en conta a situación xeral que estamos padecendo a causa da pandemia, a causa do coronavirus. Veciñas e veciñas de Vián do Bolo, quero comenzar falando claro. Estamos ante unha moción de censura que é unha traición a Vián. Estamos ante a moción da vergoña, un fraude ás veciñas e veciños de Vián do Bolo. O PSOE disfrazado de non adscritos vende os votos de 543 veciñas e veciños para volver a pôr no goberno municipal ao PP e a Andrés Montesinos. Unha moción de censura que manipula e falsea o que votaron as veciñas e veciños de Viana do Bolo. Ante esta traición, ante esta moción, quero expresar o seguinte referido ao sucedido dende o ano pasado, dende o pasado maio de 2019. Os resultados, despois de celebradas as eleccións o pasado 26 de maio de 2019, deron como resultado 4 concelleiros para o BNG, 4 concelleiros para o Partido Popular e 3 concelleiros para o PSDG. Este resultado indica que a inmensa maioría dos veciños e veciños de Viana do Bolo optaron por un goberno alternativo ao PP. Un goberno de esquerdas, no que a forza mayoritaria é o BNG. Tendo en conta esa premisa, o posible pacto de goberno tiña que representar a vontade da veciñanza, dos veciños e veciños de Viana. Despois das eleccións, o BNG ofreceu ao PSOE facer unha coalición de goberno. A resposta do PSOE foi sempre exixir a alcaldía, indicando que o PP estaba disposto a darlle ese posto. O BNG non aceptou ese chantaxe
sempre lles propuxemos ao PSOE, ao PSDG, a conformación dun goberno alternativo ao PP, no que, de acordo cos resultados electorais, estivera encabezado por un alcalde do BNG e un tenente de alcalde único do PSDG-PSOE. Nas negociacións posteriores, a toma de posesión e a pesar dos intentos do BNG de conformar un goberno de coalición, o PSOE nunca tivo vontade de chegar a un acordo. A súa resposta foi entón ameazante o último día. Ídesvos acordar de nós. Eso foi a resposta da última reunión que tuvemos alá polo ano 19. Dende ese momento xa foi imposible falar e chegar a acordos co PSOE. Fixeron unha fronte común co Partido Popular e, entre outras cousas, quitaron aos membros do goberno os mínimos salarios que cobraban pola dedicación ao Concello. A día de hoxe, e durante este último ano, non cobramos nin un centavo, nin un solo euro do Concello. Eliminaron por primeira vez na historia de Viana, xa digo, por primeira vez na historia de Viana, a Xunta de Goberno, que ten como potestade o pleno da Corporación Digital. Eliminaron esa Xunta de Goberno. Votaron en contra dos orzamentos, a pesares de que iba unha partida de 300.000 euros para a famosa estrada de San Agostinho, para ese famoso convenio, e a pesares de que nese mismo pleno e nos posteriores ofrecinme a dialogar tanto con unha forza como con outra para chegar a acordos para aprobar os orzamentos. Non quixeron dialogar. Non quixeron dialogar nin deso nin de outras cousas. Este ano, o PSOE e o PP funcionaron como o único partido que votaba sistemáticamente en contra do goberno. A pesar desta actitude, reiterei en numerosas ocasións a oferta de negociar un acordo do goberno na modalidade que preferiera. Ofertas nunca contestadas polo PSOE. A única xuntanza formal que se produciu e que non dicen aquí tampouco os firmantes da moción de censura foi o pasado 14 de agosto. Pois ese pasado 14 de agosto houve unha xuntanza do PSOE e do BNG, no que participaron responsables locais e galegos das dúas forzas políticas, no que participaron tamén os dous concelleiros non adscritos que firman a moción de censura. Pois nesa xuntanza que se celebrou, ademais, no local que ten o Partido Socialista, aquí en Viana, nesa xuntanza houve un acordo. E ese acordo era que o BNG tiña que lles propoñer, que lles tiña que facer unha proposta por escrito de coalición antes do 19 de agosto. Eso foi o que se acordou nesa xuntanza, na que estaban os tres concelleiros elixidos nas listas do Partido Socialista, máis o responsable político local, máis os responsables galegos do Partido Socialista. E nos, a súa sorpresa foi que o mismo o 18, o primeiro día hábil despois do 14, porque o 17, se recordades, aquí foi día festivo local, o 18, ás 9 da mañá, estaban presentando a moción de censura nas oficinas municipais. Iso é a verdade do que pasou. Iso é a realidade con papel do que pasou. Iso son as mentiras que intentan dicir dicindo que non hai diálogo. Iso nos comprometémonos a facer esa proposta ante o Partido Socialista, incluídos os representantes galegos do Partido Socialista. E non esperar, xa tiñan preparado. Foi unha xuntanza na que o único que pretendían era lavar a cara, pero non tiñan ningún interés en gobernar, ni facer un goberno de coalición, que é o que pediu as veciñas e veciños de Viana. Isto é o relato da traición do PSOE, que se vende ao Partido Popular para conseguir o que non lle deron as urnas. Un PSOE que prefire volver a pôr ao PP e a Andrés Montesinos no poder. Un PSOE que prefire voltar aos anos escuros de Montesinos antes de facer unha coalición co BNG para seguir traballando polo progreso de Viana. De todos xeitos, ainda estamos a tempo. Ainda non se votou a moción de censura. E pódese parar este despropósito. O BNG, o Grupo Municipal e eu mesmo estamos dispostos a dialogar, a chegar a ese goberno de coalición que quedamos en propoñer o día 18 de agosto, o 19 de agosto. Estamos dispostos a falar con todo o mundo que teña interese por Viana.
Veciñas e veciños de Viana, amigos e amigas, no 2015 fixemos historia conseguindo derrotar ao Partido Popular. Viana do Bolo fixo historia nas urnas, votando maioritariamente á esquerda, por primeira vez na historia democrática de Viana. Un goberno totalmente distinto, un goberno do povo entrou no Concello de Viana do Bolo. Como dixen, nalgún momento, oíamos e sentíamos que o goberno de Montesinos era negativo para a veciñanza, que non resolvía, que despilfarraba o diñeiro público, que se dedicaba a repartir prebendas, que se deixaban pasar as oportunidades para Viana. En definitiva, que era un goberno obsoleto, sen futuro e un foco de corrupción. Aquel domingo 24 de maio de 2015, as vianesas e vianeses falaron e votaron. Deron un veredicto claro. Quitaronlle por primeira vez na historia ao goberno do Partido Popular e a Andrés Montesinos. Pediron un goberno do BNG e un alcalde que se preocupara polos problemas da xente, que estivera disposto a escoitar. Un alcalde que repartira a todos por igual. Un alcalde que solucionara as problemáticas de Viana. En resumo, a veciñanza pedía un cambio de rumbo e ese cambio produciuse nese ano 2015. Nestes 5 anos, a actuación do goberno foi inxente. Demos solución a problemas enquistados que parecían que nunca se resolverían. Exemplos como a eliminación do vertedeiro de neumáticos, que levaba anos e anos. Resolveremos a grande maioría dos problemas que había nas vías de titularidade municipal, nos núcleos rurais. Arranxamos beirarúas e vías urbanas, puxémonos de acordo ao século XXI. Aquí temos a Rúa María Pinta, a Rúa Ferrarán, a Rúa San Agustín, a Rúa Toural, que se aglomeraron nestes 5 anos. Pero non só foron obras, que son moi necesarias. A actuación no ámbito cultural supuxo un cambio como da noite ao día. Pasouse de non haber actividades culturais a ter teatro, cine, actividades musicais. O mesmo para os veciños máis noviños, no que a oferta de ludotecas, campamentos, pistas de patinaxe foi unha tónica deste goberno. Non quero estenderme porque isto alongaríase moito. En resumo, foron anos complexos. Recordo que unha das primeiras actuacións, tanto do Partido Popular como do PSOE, foi intentar expulsarme da corporación municipal alá polo ano 2015. Cando aprobaron un pleno da corporación dicir que era incompatible a miña función de alcalde co meu traballo de funcionario. Por primeira vez tamén, hai veces que a historia non é positiva, tamén é negativa. Por primeira vez na historia de Viana, un alcalde tuvo que levar aos tribunales ao propio Concello por un acordo plenario que o expulsaba da corporación municipal e que incluso lle pretendía quitar a súa acta de concelleiro, unha acta que lle deran as veciñas e veciños de Viana cos seus votos. Pois bueno, ese acordo plenario foi rexeitado nos tribunais e aquí está ese acordo que se aprobou na corporación municipal e o propio tribunal dicía dictouse en claro fraude de lei, pois unha vez solucionado mediante acordo de 17 de setembro anterior o problema de incompatibilidade retributiva se este novo alcalde dirixise na práctica este novo acordo dirixiuse na práctica a derrocar o alcalde electo. Isto dice o tribunal que xulgou este caso como a omisión total e absoluta do procedimento establecido. Intentaron xa nese ano 2015 votarme da corporación municipal. Non asumen que poda haber cambios, que a poboación de Viana poda ter outra posición política que non sea sempre a mesma do cacique que é o que ten que gobernar a casa de todos. Xa digo, en resumen, foron anos complexos, pero tamén ilusionantes. Foron anos de moito traballo, pero de moitas alegrías. Foron anos nos que podemos resolver deficiencias que levaban anos e anos. Actuacións que foron no senso da igualdade de oportunidades, da democracia, da transparencia, da participación cidadá, pero tamén na erradicación de injusticias, na busca do desenvolvemento local, da creación de emprego.
Foron anos no que pudemos facer política cultural, mellorar infraestructuras locais sociais, de multiplicar por 4 as obras de atención ás persoas desfavorecidas, de facer políticas a favor da muller, das nenas e nenos, de mellorar a oferta de emprego. Resolvemos problemas e fixemos inversións que se poden apreciar por todos os lugares e povos de Viana do Bolo, desde Capitalidade Municipal a Prado Ramisqueiro, desde Viana a Vilarmeao, desde Vilaseco da Serra a Ramilo, desde a Bouza a Covelo. Fixemos unha actuación política dirixida á xente, ás veciñas e veciños de Viana do Bolo. Tamén foron anos nos que fixemos actuacións que non quedan visibles físicamente, pero que non son menos importantes. Para min, e digo de corazón, unha das máis importantes foi abrir a Casa do Concello, abrir as portas e ventás para que sexa a casa de todos. Unha actuación política na que a Casa do Concello, a casa de toda a veciñanza, este aberta, que o alcalde sexa de todos, que se reciba a todos e que calquera poda falar con ele. Este alcalde e o seu grupo de goberno estivo sempre a disposición das veciñas e dos veciños. Na exposición de motivos que acaba de ler a secretaria desta moción fraude, desta moción que vai en contra dos intereses da veciñanza, desta moción que manipula o votado polas veciñas e veciños de Viana do Bolo, indícanse cousas que, se non fora porque están escritas e porque son serias, consideraríanse un chiste. Propónse para alcalde, por exemplo, ao concelleiro elixido como número 3 da lista menos votada, e aí chamase un alarde democrático. É dicir, o número 3 da lista menos votada é o que vai e o que se propón para alcalde. Fálase dun alcalde que manipula os medios de comunicación, que utiliza a prensa en beneficio propia en contra dos intereses das vienesas e de vieneses. Fálase de que non se desenvolvemos novas actividades e proxectos, de que tiñamos o Concello abandonado. Dixe que tivemos unha lamentable xestión, que abandonamos a poboación de Viana incluso perante o estado de alarma, e que non quixemos dialogar con outros corpos políticos. Eso é o que dicen os señores que propoñen, señores e señoras que propoñen esta moción. É increíble, falso e mentireiro que se diga isto, cando toda a nosa actividade pública foi un intento de mellorar as condicións de vida da veciñanza. E, por suposto, reivindicar e dar a coñecer Viana. De dar a coñecer as nosas costumes e que de paso generaran tamén a actividade económica. Mención especial merece a actuación que fixemos nos momentos máis duros da pandemia, do coronavirus, reforzando os servicios sociais, mantendo e impulsando o servicio de axuda no domicilio, repartindo máscaras e pantallas primeiro á residencia, como demos antes incluso ca propia Xunta de Galicia, despois a negocios e persoas vulnerables, e por último a poboación, a toda a poboación. Fomos un dos primeiros concellos que repartían este material a toda a poboación. E todo isto cando non era accesible por parte de ninguén. Non vou a volver a repetir todo o traballo e todo o noso traballo destes anos. Só lembrar dúas cuestións. A estrada de San Agustín levaba, cando chegamos ao goberno, feita 60 anos, aproximadamente. E houve que esperar a un goberno presidido por este alcalde, presidido polo BNG, para que se asinara o acordo co Concello e co Endesa e ca Deputación de Ourense. Supoño que tamén algo dialogaremos. Ou que conseguimos e xestionamos axudas tan importantes como a que acaba de rematar, como é a instalación de luminarias LED, con máis de 600 puntos de luz instalados e máis de 200.000 euros de inversión. De todas formas, para nós, o máis importante son as persoas, o servicio público, a atención aos problemas das nosas veciñas e veciños, resolverlles ese problema que, ainda que pareza pequeno, é o máis importante para eles mesmos. Neste punto, e xa que se acusa de non dialogar, quero lembrar que 35 alcaldes pedaños que representan máis do 80% dos núcleos, 35 veciñas e veciños que foron elixidos polas súas parroquias, barrios ou aldeas, asinaron un escrito dirixido ao Concello. Digo elixidos cando falo dos alcaldes pedaños porque dende que estou en alcaldía acabouse co nomeamento a dedo. Non nomei ningún só pedaño que non tivera o aval da súa veciñanza.
non nomei ningún que non fora proposto polo seu povo. Estes pedáneos asinaron o que di textualmente, feito por eles e asinado por eles, que a moción presentada é un fraude avotado polas veciñas e veciños do noso núcleo, non representa o sentir xeral da veciñanza e non compartimos esta forma de facer política. Non entendemos nin compartimos que persoas que se presentan cunhas siglas políticas se pasen a non adscritos e monten unha moción de censura ao actual alcalde Secundino Fernández Fernández. Exiximos que se pare a moción de censura ao actual alcalde Secundino Fernández Fernández, rexeitando expresamente esta forma de proceder. Isto asinaron 35 alcaldes pedáneos que representan o 80% dos pobos de Viana. E asinaron e presentaron no Concello de Viana do Bolo hai uns días. Grazas, pedáneos e pedáneas, grazas por dar este paso adiante e defender a democracia, por oporvos ao fraude que significa esta moción de censura, por oporvos á manipulación e á venda dos votos dos vecinos. Sinto, desde logo, unha grande emoción, un inmenso orgullo de traballar con vosotros. Sinto unha grande gratitude que estes pedáneos que representan a veciñanza e desde posicións políticas diversas, e recalco diversas, dean a cara para rexeitar esta situación. Estes pedáneos son como a bandeira da veciñanza de Viana, a bandeira que nos indica que rexeitan a volta aos tempos escuros de Montesinos. Son a conciencia da veciñanza vianesa, que non queren que volten os días oscuros e grises do PP, que volte a pecharse o Concello, que só sexa para uns poucos e que os demais que teñan que mendigar solucións. Iso é o que firmaron os alcaldes pedáneos, iso é o que quere a veciñanza de Viana do Bolo. Estamos a tempo de parar esta situación. Ainda hai tempo. Podemos ter diferencias entre o BNG e os que saliron elixidos pola lista do PSOE. Pero loitamos todos contra o caciquismo. Cada un dos seus posicionamentos, é verdade. Pero nunca lle demos hasta de agora os votos ao Partido Popular. Santiago, como ben dixeches máis dunha vez, levas moitos anos no PSOE. Fuches concelleiro en varias etapas. E lembrei onte, sin ir máis longe, de cando denunciábamos públicamente o desfalco que fixo o goberno de Montesinos nas obras da Praza María Pita e na Rúa San Roque. Cando en vez de botar 20 centímetros de formigón, botaba menos de 10. E cando tiña que botar un mallazo de aceiro, non o botaba. Daquela traballamos conxuntamente para denunciar públicamente esa tranca. Daquela estabas de concelleiro ante un goberno apisenadora do Partido Popular e denunciabas esos abusos. Fomos incluso a súa delegación do goberno denunciada. E nese momento eras concelleiro do PSOE e facíalo públicamente. Agora non me queda máis que facer unha pregunta, que é que queres volver que Andrés Montesinos e o Partido Popular volver a poñelos no goberno municipal. Penso, Santi. Contesta. Estás a tempo de non tirar pola borda a honra e a bagaxe política de moitos anos. Tú mesmo dixeche máis unha vez que levabas máis de 20 anos no PSOE. Eu a incho moitas veces. Fuche concelleiro en varias legislaturas. Ainda estás a tempo de elixir entre traicionar ao povo, aos votantes, ás veciñas e veciños de Viana, ou pola contra, sair coa cabeza alta respectando a vontade dos que te elixiron. Como xa dixen antes, no BNG estamos tamén abertos ao diálogo. Gustaríame que o pensaras e que o reflexionaras. Dende logo, ainda estás a tempo. Vou ir acabando. Para rematar, explicar dúas cousas solamente. Que saímos coa cabeza ben alta, coa sensación do deber cumprido, cunha labor feita que non se pode discutir. Saímos despois de traballar por Viana e polas veciñas e veciños de Viana. Saímos do goberno sentindo o apoio das vianeses e vianesas.
Foron 5 anos maravillosos das nosas vidas que nunca esqueceremos. Estes días foron unha mostra de cariño continuo, de demostración de apoio, que vai máis alá dos votos. É un pobo que non quere que se fagan así as cousas. É un pobo que non quere que se expulse un alcalde e o BNG do goberno deste xeito, sen participar, sen votar, sen decidir. O pobo ten que ser o que máis ordena. O pobo é o que máis ordena. E non se pode expulsar por unha venta de uns votos. Sentímonos abrumados. Non podemos máis que dicir, tanto eu como os meus compañeiros. Grazas, Viana. Grazas, vianeses e vianesas. Seguiremos aquí, seguiremos loitando por este pobo. O BNG e todos os que conformamos non nos esqueceremos de seguir traballando por Viana. Podedes contar comigo, podedes contar con Xosé Antonio, podedes contar con Graciela, podedes contar con Natalia, podedes contar co BNG. Vémonos por Viana, que logo chega o 2024. Viva Viana! A continuación, doulle a palabra á portavoz do PSDG PSOE, María. Buenos días. Eu son PSOE. E como PSOE que son a única persona que por hoxe neste pleno teña nombre e apelido. E digo que teña nombre e apelido porque hoxe aquí son unha de Deus. Unha concelleira de Deus. A única concelleira que non lle fallo aos vianeses e vianesas. Porque son a única que manteño a miña postura. Son PSOE. E como PSOE que son, me sinto traicionada por los compañeros que estuvieron no Partido Socialista. Me sinto traicionada por eles. Me sinto traicionada que xogan por voto do Partido Socialista. Me sinto traicionada por os concelleiros do Partido Popular. Me sinto traicionada porque o que están facendo non é democracia. Aquí non se chega a un gobierno co que se está facendo. A un gobierno se chega nas urnas. Pero tamén te digo aos concelleiros do BNG que tampouco tedes nombre de apelido. Tampouco. E tamén estades traicionando. Porque en 5 anos non fostes capaces de dialogar. E non fostes capaces de chegar a un acuerdo con nós. Por eso... Por eso, como portavoz da agrupación socialista de Viana do Bolo, así como de todos os votantes que co seu voto depositaron en nosa confianza que sentimos defraudada e ninguneada por dous concelleiros aquí presentes, que valéndose a título personal dos votos conseguidos baixo as siglas deste PSOE, disfrazanse de novas feitos para xuntarse co PP. A agrupación a que represento é unha agrupación sumamente democrática. E como tal, debatiuse moi duramente se era conveniente ou non a presentación da moción de censura. Como en todos os aspectos da vida, houve xente a favor e xente en contra. Pero a maioría da agrupación, formada polos militantes, votou en contra desta moción. A maioría da agrupación, é dicir, o Partido Socialista, vota en contra desta moción. Moción que, sin embargo, xa tiña ben cociñada a título personal, insisto, entre os dous concelleiros tránsfugas e os representantes do PP. ¡Fuera tránsfugas! O que temos claro é que, como en todas as loitas, hai vencedores e vencidos. E si, sin lugar a dudas, a derrota máis grande ímola levarnos o PSOE.
sin comelo nin bebelo. Pero somos conscientes de que somos os que peor parados salimos desto. Sin embargo, parece que hai moitos ganadores. Sin lugar a duda, gana o PP. Sí. Os tránsfugas están todos convencidos que tamén ganan. Dios. E hasta o BNG quere sacar tallada. E quere sacar tallada, intentando fundir o que eles consideran os que son os seus enemigos, co fin de sacar rédito político nas primeras eleccións. Non creen que algo que para empezar a fazer campaña electoral? Mira para empezar. Nós, señor Secundino, non somos os seus enemigos. Todo o contrario. Non somos para uns responsables e para outros culpables de que vostede leve nese sillón 5 anos. Vostede pensou e pensa que os nosos votos teñen que estar a súa disposición. Non é así. Da súa boca, mellor dito, dos seus feitos, nas súas redes sociales, non para de decirnos que a veciñanza de Viana quere un gobierno progresista. Por suposto que sí. Os votos así o dicen. Pero un goberno progresista, quero recordar, non é só un goberno do BNG, como tampouco sería un goberno exclusivo do PSOE. Os vianeses e vianesas que quixeron e queren que nos puxéramos de acordo e que estuveramos traballando man a man por Viana. Pero iso vostede nunca o quixo. Todos aquí estamos, sabemos que a lista máis votada foi o PP, pero é moi lícito e legal que un partido que teña maioría absoluta, que non teña maioría absoluta, non chega a gobernar. Pero cando isto sucede, porque as outras partes políticas non consiguen todos de acordo, é o caso que pasou. Nós, nas dúas últimas legislaturas, regalamos a alcaldía. Para vostedes, esa era a nosa obriga, pero para nós, e os nosos votantes, eso non é xusto. Mire, señor Secundino, como usted non se fía da Real Academia Española, vou ler textualmente o significado da palabra na Real Academia Galega. A palabra é mentira. En la Real Academia Galega dice aquilo que unha persona presenta como verdadeiro sabendo que é falso. Eso é o que dice a Real Academia Galega. Mentira. Aquilo que unha persona presenta como verdadeiro sabendo que é falso. Solo leo o que pon na Real Academia Galega. Por lo tanto, a persona que usa as mentiras é un mentiroso. Como nós non generalizamos como fai vostede, nós non decimos que o BNG é un partido mentiroso, pero si afirmamos con total rotundidade que vostede é un mentiroso. Hasta podemos afirmar, segundo o sufrido por nós, que vostede é un mentiroso compulsivo. Podría estar desmentando aquí as súas mentiras durante todo o día. Jim Carrey. Pero para non entenderme que isto se Era unha película. solamente vou me centrar no último boletín propagandístico que usted estuvo repartindo estes días. Este boletín estuveron repartindo. Sí. Empeza dicindo que o resultado electoral foi BNG 4 concelleiros, PP 4 concelleiros, e que sería o PSOE 3 concelleiros. Non vamos calificar isto de mentira, pero sí de verdade de artificial. O BNG non foi a lista máis votada. O orden foi PP 4, BNG 4 e PSOE 3. Sigo lendo no boletín. Eu só leo, non fago nada. Despois das eleccións, o BNG ofreceu ao PSOE un acordo de goberno. A resposta do PSOE foi sempre exixir a alcaldía. Mentira. Deixounos claro na primeira reunión que para vostede a alcaldía era unha confianza. E acórdase vostede do puñetazo que deu na mesa e dixo quereilo todo. Era querelo todo cando queríamos unha tenente alcaldía, unha consellería de cultura, unha consellería de medio rural. Era moito pedir. Era moito pedir para todas nós. Tan grande non foi a diferencia de votos dentro un partido e outro, porque se vostede foi consciente que un trasvaso de 60 votos do BNG ao PSOE volcaría esa situación. ¿Qué pedirían entonces ustedes para ser socios de gobierno con nós? Que quería a pregunta e que pensen. Bueno, eu sigo lendo, porque non me queda outro. O PSOE nunca tuvo vontade de chegar a acordo. Moi ao contrario, a alianza do PP e o PSOE fíxose cada vez máis patente, chegando a votar en contra dos orzamentos municipais
mais as deles incluían 300.000 euros para a estrada de San Agustín. Eu só estou lendo un boletín que publica o BNG. O BNG está publicando un boletín no cual todo o rato está PSOE, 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 PSOE. Eu son PSOE, xa dixen. Eu son PSOE. Eu son PSOE. Esas persoas non son PSOE. Eu son PSOE. A única persoa que son eu. Eu son PSOE. Y también los cábulas. Los cábulas también del PSOE. Continúo con esta línea. Es decir, no queremos llegar a ningún acuerdo, no queremos aprobar los presupuestos. E dicen un boletín, como no se aproban los presupuestos, no se vai a carretera de San Agustín. Pois eu, como se pode explicar esto? Se para arranxar a carretera de San Agustín, sin os presupuestos que se podía arreglar, en la página siguiente hai unha foto onde xa empezan a dicir que xa ha firmado o acordo da carretera de San Agustín que van a arreglar. Entendeu? Non sei nada. A ver, no hai que ser tan listo. É moi cortito. ¿A qué difícil? Los PSOE son así. Bueno, continuando co boletín, eu só estou lendo o boletín. Eu reviso o boletín, no cual o PSOE se sinte doído porque é un boletín que pondo sin plan de negar, eu vejo máis sin do PSOE que o de negar, non sei. Pois estaría, creo que estar orgulloso. Bueno, seguindo lendo o boletín, dice, o pasado 14 de agosto, produciuse unha xuntanza en que estiveron presentes representantes das súas organizacións políticas. Sí, señor, tuvimos unha reunión. Nesa xuntanza acordouse que o BNG se ia presentar ao PSOE unha oferta de coalición de goberno por escrito o día da 9 de agosto. No encanto, o PSOE, máis unha vez, optou pola alianza política. Traicionou a palabra dada e resistiu a moción de censura do Parlamento de Goberno. A moción de censura a resiste dúas persoas apoiadas por outras 4 persoas. Eu simplifico que eu son PSOE, eu non firmei a moción de censura e estou en contra da moción de censura. E vas a votar en contra da moción de censura. Aquí hai unha mentira enorme, pero tamén hai unha verdade. A mentira máis grande de todas é que se fala do pacto PSOE. Esa é unha mentira como a casa. É dicir, non hai pacto PSOE. Este pacto está no pacto de decir que non existe. Existe un pacto entre dous trascos o PP. O PSOE está en contra. E volvo a dicir, o PSOE está en contra. O PSOE vai a votar en contra da moción de censura. Pero, como dixen, hai unha verdade nese punto. É que os trascos non esperaron a escoitar a súa nova oferta. Eso está moi mal feito. Verdad que sí? A que está moi mal feito? Está mal feito. Pois o mismo fixeron vostedes cando estábamos pendientes de reunirnos para chegar a unha negociación antes do pleno de Constitución cando se estiu como alcalde. E vostedes xa tiñan presentado un concello o organigrama do seu novo goberno. Ao final o comportamento non se produce. Por último, e como citan vostedes, mención especial merece a actuación nos momentos máis duros da pandemia global de COVID, que parece que hoxe nos estamos preguntando iso. Eso sí, dar unha mención especial é que a xente que está sufrindo todo eso, todos os problemas que está acaecendo, desde o PSOE entendemos que o problema máis grande hoxe en todas partes é no Concello de Viana, pois o COVID, pois máis son cousas que máis ou menos poden ter. Bueno, pois tamén neste punto merece a súa actuación nos momentos máis duros da pandemia global, quero dicir que sí, señor, hai que ser mentiroso con todo o que dixo e ademais creerse as súas propias mentiras para servirse de fiscal cousa. O caso do señor alcalde, o máximo responsable do Concello, nese momento, dixo de Viana como un proyecto. Normalmente, os capitales dos barcos son os últimos en abandonar a noticia. Non vou dicir que son os primeiros en abandonar o barco, pero vostedes non. Eso sí, habían ido 3 veces a sacar 3 fotos e despois fíase todo eso. Bueno, señor Serpondino, xa para rematar, vou dicir que usted fixo por Viana que nunca antes ningún regidor foi capaz de facer. Conseguiu enfrentar a todos os vecinos.
as súas mentiras, conseguiu que veciños de toda a vida, porta con porta, que se llevaban como unha familia, ahora hasta se miren mal. Esto a nós, que somos Ahora sí. Ahora sí me mató. Ay, mamá, que vida otra. Esto a nós, que somos os afectados, nos preocupa. Preocupámonos e disgustamos, porque a vostedes non dá igual. Nin me importa a nada, nin me importan os veciños de casa. Oxe, por circunstancias está aquí, pero día de mañá. Oxe, por circunstancias está aquí, pero día de mañá, quen sabe, contará que somos de Paso por Viana, porque botou unha temporada en Viana. Pero a xente que este está enfrentando, estamos aquí, estarán mañá, estarán pasando. Por moi grande que usted sede, abaixos un pouquinho, e mires un ritmo tantín, e pense que as tostáns lle dan as mãos a quen lle dan de comer. Vostedes, sin embargo, moran. Os que tiñan que ser os seus socios de goberno, e que tiña que mimar, non fixo máis que darlle patada. Señores do PP, non me van a olvidar de vostedes, non? Ah, xa pensei que te olvidabas. Xa pensei que te olvidabas. Non se preocupen, non. Xa dixen eu, este olvidouse. Ya yo dixen Hai pa ben claro, todos. ya yo dixen ben claro. Pa todos. Mire, se non vai dicir que non sei. Vostedes como a mí saben que para chegar a un sitio e sentarse en un sitio hai que pasar por unhas urnas. E esas urnas teñen que avalar. Non os avalaron. Non os avalaron. Esta é a súa forma de facer política. Estamos orgullosos. Vamos a facer por Viana o que fixeron durante eses 12 anos que estuve de goberno. Vamos a facer. Esperamos que por o bien de Viana non sea así. Esperamos. Os dos protagonistas desta historia, que lle vamos a decir? Vamos a pedir que sean honestos, que devolvan máis os actas, que éticamente non lle corresponde, que ainda están en frente, de que esta película non teña un triste final. E sabedes cuál é o triste final da película? Eu non o sei, pero vou dicir cuál é o final feliz desta película. Que eu, como portavoz do PSOE, vou luchar polos vianeses. Vou luchar porque aquí, neste concello, se fagan as cousas como hai que facelas. Este quen este sentado neste sitio. O Partido Socialista vai estar aquí. E o Partido Socialista non se casa ni se casou nunca con nadie. Eu represento o Partido Socialista. Ya se ve. Como concelleira do Partido Socialista. Como concelleira do Partido Está sembrado, Dios. Vou votar en contra da moción de censura. E como dixen cando empecé a mi intervención, por ahora, son a única que pode dicir que teño nombre e apelidos e non lle fallei mordianese. O resto, os outros 10 concelleiros, todos, por o que vos estuve contando, lle fallaron mordianese. Vou chamar a Así meu que cada irmão. un que tome nota. Moitas gracias. E aquí está o PSOE, que votará en contra da moción de censura. Sí, señor. A continuación, doy a palabra ao portavoz do PP, Andrés. Eu vou a ser moito máis breve porque isto está demorando muchísimo e penso que non é necesario, non sei se esta cousa é aquí. Simplemente dicir que me ratifico o esforzo na moción e as miñas declaracións que fixe na previa. Hai tempo de falar e traballar e nunca insultar e menos mentir. Non teño nada máis que decir. Moitas gracias. Paso a darlle a palabra á portavoz do BNG, Graciela. Eu, antes de nada, vou dirixirme a portavoz do PSOE, que quedou ben claro que portavoz do PSOE, para decir que iso de a mentira ten moita razón. Hai moita mentira no seu discurso. E tú, vouche a tratar de tú, permíteme, sábelo de sobra. Tú sabes de sobra que hai moitas mentiras no discurso do PSOE. Que nós sempre estuvemos dispostos a pactar e a chegar a un acordo. E ahora mismo vou a ler un texto moi breve, vale?
Sí. O noso grupo realmente, claro, como non pode ser de outro modo, rexeita esta moción de censura. É unha moción da vergoña, unha moción da traición. É legal, pero non é ética, é inmoral. Compra vontades políticas, manipula o resultado electoral. O resultado electoral, como xa repetiron, dixo o alcalde, dixo a concelleira María, dixo moita xente, pois sí, que o resultado que os veciños querían un goberno de progreso, que nos apartara dos tempos oscuros dos caciques, nos que levábamos 12 anos. E agora van e entregan o goberno ao PP de Andrés Montesinos, de nefasto recordo. Santi, tú, como xa te dixo antes, Secundino, estabas aí, estabas denunciando, levando pleno daquela corporación un escrito denunciando esas irregularidades. Estabas, e hasta decías que, bueno, que como goberno naquele entonces estaba en Madrid tamén o PSOE, non tomara cartas no asunto, pois que te marchabas do PSOE e tal. Ahora que fais? Ahora que fais? Vais a estregar en bandexa a Viana a un concelleiro do PSOE. Vais a entregar en bandexa ao PP de Andrés Montesinos. Tú, que fuche concelleiro do PSOE en varias legislaturas, afiliado 20 anos, non che dá pena, a min dame pena, que acabes de tránsfuga, de traidor, de vendido. Vai a merecer a pena. O orgullo e a dignidade personal son moito máis importantes que todo iso. Na súa fuga, ao lado oscuro, está acompañado por Abelardo Carballo, que non deixa de ter o seu aquel, que o terceiro do tercer partido vaya a ser alcalde de Viana. Que ambición os guía? Que ambición? Traballar por Viana. Vou ler un texto, unha cita de Vicente Risco no Porco de Pé. Tampouco quero que se ofenda ninguén. Na posguerra, don Celedonio estendeu de porco amarrao e chegou alcalde. Aparenta inflón como un fol de gaita. Fixeron Casanova e ata tamén teñen automóvil. E aínda poderían ter máis. A todo isto, o Partido dos Socialistas, como lles gusta tamén a lles decir, Partido dos Socialistas, miran outro lado. Reparten culpas, lávanse as mans. Durante todos estes 5 anos non deixaron de atrancar a labor do goberno. Xa no ano 2015 intentaron expulsar o alcalde da corporación, ao lado do PP, sempre mirando desde a distancia, sempre atrancando, pondo pois nas rodas deste carro, que é Viana, do que todos temos que tirar. Nunca aprobaron un orzamento. Ora veñen botarlle a culpa ao Secundino e ao goberno do BNG. Que actitude tan cobarde. Expulsen os seus concelleiros. Non lles deixen, non deixen que sean tránsfugas nin traidores. Non sean cobardes. A pouco que se seipa da aritmética, o BNG acadou 4 concelleiros, o PSOE 3. Eu non quería un goberno conxunto, non quería unha tenencia de alcaldía, non querían repartir as competencias. O único que querían era ter alcaldía. Así que non pintades que vos querían ter alcaldía. Vale? A todo isto, o PP de Andrés Montesinos frotas as mans. Están ben acostumbrados, por desgracia, a comprar vontades políticas. O baltarismo non para, por desgracia. Pero non se equivoquen. Viana, como xa demostraron nos 12 anos anteriores nos que gobernaron, non lles importa. Eles non queren exercer de gobernantes, eles queren detentar o poder, a poder ser en toda a provincia. Para iso non lles importa nada. Compran, venden vontades, que máis dá? E tamén que se deixan comprar. Acusan a Secundino de autoritarismo e din que esta moción non vai contra o BNG. Esta moción vai contra Viana e os vianeses, contra todos os veciños que xa empezaron a olvidar os tempos oscuros nos que había que rendir pleitesía, nos que había que agochar a cabeza por un saco de cemento, no que a alcaldía era oscura, inaccesible. Cando nos chegamos, abrimos as ventás e entrou un aire de liberdade, democracia, transparencia e actividade. Os veciños poideron sentirse parte por primeira vez do seu futuro, que é o futuro de Viana. Cando houbo en Viana tal grado de actividade, de transparencia e de democracia? Este goberno cumpre. Sí, señor. E seguirá cumprindo no seu compromiso de intentar arraxar os problemas da veciñanza. Oxe, señores do PP, tránsfugas do PSOE, a todos me dirijo, están traicionando os veciños de Viana.
Hoxe volven os tempos oscuros e os tempos do medo. Secundinos somos todos. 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 Sempre estaremos aquí, sempre estaremos para vos, e sabédelo, e os veciños sábelo, e a tranquilidade que nos queda. E certamente, vamos a marchar, con orgullo e con dignidade, ca cabeza alta polo traballo feito. E vos vades entrar sin dignidade, sin orgullo, ca cabeza agochada. Tránsfugas, traidores, viva Alianza. Bueno, vou establecer un turno de réplica por si alguén quere facer unha réplica. Secundino. María. A verlo. Finalizada a quenda de intervencións, a continuación imos a proceder á votación mediante o sistema de votación nominal por chamamento, tal e como establece o artigo 22, apartado 3º da Lei 7.1985 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. A Secretaría procederá a realizar o chamamento dos señores concelleiros por orden alfabético. Alfonso García, José Antonio. No. Barja, Santiago. Sí. Silencio, por favor. Carballo, Alonso. Silencio, por favor. Carballo, Alonso, Abelardo. Sí. Conde, Lorenzo, Manuela del Carmen. Sí, a favor de la moción de censura. Dieguez, Rodríguez, Graciela. No. Estevez, Guerra, Natalia. Non, pero nada que decir. Fernández, Secundino. No. Hidalgo, Vidueira, José. Sí. Carmen amenaza. No. Que te canto, García, Méndez, Ramona. Sí. Montesinos, Rodríguez, Andrés. Sí. Páez, Pérez, María. En contra. Queda aprobada a moción por 6 votos a favor, 4 votos en contra, 5 votos en contra, perdón, e 0 abstencións. Vergoña. De conformidade cos resultados obtidos na votación anterior e de conformidade co establecido na normativa vixente, queda proclamado alcalde do Concello de Viana do Bolo Abelardo Carballo.
Bien. Abelardo, si pode ponerse de pé. Aceptas o cargo de alcalde? Silencio, silencio. Un momento. Xuras ou prometes pola túa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas de cargo de alcalde do Concello de Viana do Bolo con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía como normas fundamentais do Estado español e da Comunidade Autónoma de Galicia. En cumprimento do establecido na legislación vixente, otórgase a posesión de cargo de alcalde presidente do Concello de Viana do Bolo en este momento. Así mesmo entregaráselle o bastón de manto, símbolo de autoridade para que represente o goberno e administre este municipio. Silencio, por favor. Vamos a ser respetuosos con eles tamén. Vou a facer un pequeno discurso, pero vou a ser moi breve. Nas eleccións do 26 de maio de 2019, os vianeses e vianesas dixeron claramente que non querían maiorías absolutas. E o seu resultado evidenciou a exigencia da creación dun grupo con suficiente maioría para exercer o seu mandato, sempre desde o diálogo e desde a transparencia máis absoluta. Agora, dispor dun ano no que o equipo de goberno saínte non foi capaz de formar esa maioría, foi necesario presentar unha moción de censura e confeccionar un goberno de transición para o que queda de legislatura. Será un equipo de goberno con distintos puntos de vista, que debe servir para lograr un obxectivo común, e que non é outro que traballar para conseguir que o noso pobo non deixe de prosperar. Non podemos perder ni un minuto en polémicas estériles, nin podemos desperdiciar nun gramo de enerxía que non leve a buscar solucións para os problemas que hoxe se nos expoñen. Esta nova corporación e o seu goberno deben estar á altura dos retos que temos por diante. E estes retos van a ser acordar e aprobar os orzamentos municipales para o próximo ano, acordar e aprobar cualquier modificación de crédito e as ordenanzas municipales necesarias, acordar o Plan Xeneral de Ordenación Municipal e iniciar no prazo máis breve posible a súa aprobación.
Comenzamos, por tanto, hoxe un goberno moi distinto ao anterior, con outras formas de xestionar o público, desde un maior diálogo cos nosos veciños e sin imposicións. Será un proxecto colectivo con todos os veciños, con moito camiño que recorrer e moitos retos que afrontar. Quixese que este discurso non teña só un aire simbólico de boas intencións, polo que me gustaría fixar polo menos os 4 pilares sobre os que descansará o modelo de municipio que queremos impulsar. Primeiro, fortalecer o modelo agrícola e gandeiro do noso pobo, apostando sempre pola súa diversificación. Todo isto pensando nun maior crecemento da riqueza e do emprego. Un desenvolvemento urbanístico sostible, apostando por políticas para a transición ecológica, as enerxías limpias e o aforro enerxético. Favorecer a recuperación e conservación do noso patrimonio para fomentar o noso crecemento turístico. Apoiar políticas de participación directa dos nosos veciños, con ambiciosos programas e unha aposta decidida pola cultura para todos, a educación e o deporte. Queremos que o noso pobo sexa solidario, moderno, sostible en todos os seus ámbitos. E para iso, xunto a quen vou a formar a nova corporación, prometemos empatía, honradez, proximidade e humildade. Quero tamén, desde o terreo máis personal, agradecer de forma sincera e emocionada a todos os vianeses e vianesas que comprenderon e apoiaron o paso que hoxe damos, e manifestar que vamos a xestionar o Concello de Viana con todos e para todos. Como non, vou a lembrar hoxe a quen máis preto teño, que son os meus amigos e a miña familia, que van a ser o apoio imprescindible para ocupar esta responsabilidade. Sobre todo a miña muller e o meu fillo, que van a ter que sufrir como ninguén as miñas ausencias. Moitas gracias a todos. Levántase a sesión.